E a todos, grazas por estar hoxe aí no Día Internacional da Muller. De momento non temos moita información dos actos que se están desenvolvendo, salvo o que houve esta primeira hora ás 10:30 da mañá aquí no Pazo do Obradoiro, e eu estou seguro que todo discurrirá con absoluta... Que? O micro encendido está. Pois non. Bueno, repito, por terceira vez, moi bons días a todas e a todos. Grazas por estar hoxe aí en esta rolda de prensa que coincide co Día Internacional da Muller. Bueno, é así porque é a coincidencia do calendario. Simplemente o que quero aproveitar é para saludar e animar a todas as mulleres precisamente para proseguir coa súa loita para conseguir unha plena igualdade. Sin lugar a dúbidas, o camiño percorrido en uns países máis que en outros, pero no noso en concreto é enorme, pero que queda por percorrer sigue sendo enorme tamén. Moito ánimo, moitas grazas polo labor que estades desenvolvendo e en relación aos actos que se desenvolven no día de hoxe en Santiago, de momento, hasta que onde eu sei, todo con absoluta normalidade e espero que así siga durante o resto do día. En outro orden de cousas, con relación á Xunta de Goberno celebrada esta mañán, que se reuneu polo mínimo, porque solamente asistimos, lógicamente, os homens e as mulleres non asisteu ninguna, pero, bueno, somos 5 e, por lo tanto, tuvemos o quórum pola mínima, porque o quórum mínimo son 5. E celebrouse. Se non, pois celebraríamos la mañán pola mañán. Deronse en primeiro lugar, como é habitual, licencias de obras, basicamente 4 viviendas unifamiliares. Tamén se autorizou a Yastel a continuar coa extensión da fibra óptica no casco histórico, xa entrando pois na Rúa de San Pedro, Rúa do Medio, Travesa de San Pedro, Plaza do 8 de Marzo, Plaza de San Pedro, Ruela das Fontiñas, é dicir, que se empeza a estender xa fora do antigo perímetro murallado da ciudad e, polo tanto, pois estamos razonablemente satisfeitos da velocidade que está collendo a extensión da rede. Como sabedes, o noso objetivo era que estuvera toda a rede montada, toda a cidade histórica cuberta no mes en Semana Santa. Bueno, estamos aí. En calquer caso, na primavera quedará toda a rede extendida pola cidade histórica e eu espero que paulatinamente se poidan realizar todos os enganches e conexións que son demandados polos veciños. Por lo tanto, eu penso que isto en esta primavera quedará definitivamente resolto. Era unha demanda histórica que xa estaba aí no ano 2011 cando deixei a alcaldía e que no 2019 seguía aí a demanda e que este ano 2021 penso que vai a ter a resposta que se requería. Tamén da primeira poxa de obxectos perdidos que se saldou con a adxudicación por algo máis de 8.000 euros, algúns procedimentos judiciales, a aprobación do regulamento municipal do Consello Municipal de Personas Maiores que seguramente será presentado máis adiante pola concelleira delegada Mila Castro e que, por tanto, xa non vou intervir. E pois salientaría a aprobación do proxecto de adecuación, sellado e clausura do vertedoiro de Arins por un presuposto de 1.174.591 euros.
É unha inversión moi grande, pero imprescindible. Está incluído nos presupostos de 2021, polo tanto, o objetivo é que, canto estén aprobados os orzamentos de 2021, poidamos sacar esa licitación. Para todos os que non lembren do que estamos falando de unha antigua mina con unha excavación moi profunda da compañía Río Tinto, pechada hai anos, adquirida no seu día polo Concello, e que foi utilizando como depósito de inertes, é dicir, escombro, material de construcción, etc. No ano 2011 simplemente foi abandonada e, polo tanto, convirteuse en un vertedoiro incontrolado. 10 anos despois temos que acometer algo que debería haber sido acometido moito antes, que é o seu sellado e clausura, precisamente para evitar a súa degeneración como vertedoiro incontrolado, aparte dos problemas de contaminación que eso podía supoñer, porque outras cuestións como consecuencia do abandono desapareceu no seu día a depuradora, a planta depuradora que tiña. Non é que deixara de funcionar, que tamén, pero é que desapareceu, foi roubada. Todo eso pasou no brao de 2011. Pero o sorprendente é que se deixara así durante estes 10 anos. Tamén pedimos autorización á Comunidade Autónoma para poder encargar á empresa municipal Tusa da xestión da estación de autobuses. Eu creo que estes son os temas que quería salientar da Xunta de Goberno. Non sei se hai algunha pregunta que queiran facer. Se se clausura o que ali dentro había queda sellado. Ali dentro basicamente era material de construcción. Eso era unha antigua mina de cobre que tiña un lago que rellenaba unha excavación que podía ter uns 20 ou 30 metros de profundidade e precisamente a idea que había era de rellenala con material de construcción e de desmontes. Por exemplo, parte do material da excavación da construcción do AVE se botou ali e de restos de construcción tamén. O objetivo era rellenar esa mina. De todos é sabido que o cobre e plomo, que era un material que contiña en cantidad, son minerales pesados moi contaminantes. Por eso había unha estación depuradora que, según se iba rellenando o lago, a auga que quedaba expulsada era depurada para logo ser devolto a canle do río Arins, que é onde acababa. Desgraciadamente, no ano 2011 se produciu o abandono da instalación, non o seu sellado, nin a súa clausura, e como consecuencia deso, o que iso acabou derivando é un vertedoiro incontrolado donde personas, empresas, pois un levaba unha lavadora, outro unha nevera, que por suposto non son materiales inertes e ali non podían estar, outros levaban escombro, en fin, un descontrol. En fin, o que hai que facer é clausurar, sellar e recuperar, facendo o mesmo que se fixo en outros vertedoiros que no seu día houve en Santiago. Estou pensando o que se fixo no polígono de Costa Bella, a parte de atrás donde está Leroy Merlin, ese monte que hoxe é un parque era o antigo vertedeiro de Santiago, e o seguinte vertedeiro de Santiago se fixo na parroquia de Villestro, concretamente entre Figueiras e Villestro, que tamén é outro parque público a día de hoxe, e aquí pois o que se pretende é a súa recuperación medioambiental para que iso se convirta en un parque público tamén. É unha peza comprada polo Concello no ano 1995, quero recordarme, por 25 millóns de pesetas. É unha peza de algo máis de 32 hectáreas, que o objetivo era o escombro da construcción utilizalo para rellenar ese lago, depurar esa auga, devolvelo e logo sellarlo. O que pasa que, bueno, quedou aí abandonado hai 10 anos
e agora pois teremos que pagar 1.174.000 euros polo ese sellado. Alguna pregunta máis sobre isto? Eu teño outras preguntas, pero non sei se... Ben, despois falamos das túas preguntas. Con relación á evolución do COVID, os datos que temos de evolución hasta ahora, hasta o día de onte, son moi positivos. Onte tiñamos 76 casos positivos en total en Santiago e unha incidencia acumulada a 14 días de 62 casos. Ainda non teño os datos desta mañán, supoño que os terei en algún momento, pero agora entramos no período de interrogante. É dicir, o que teña sucedido a partir do levantamento do peche perimetral e da apertura e das aperturas, que foi o venres da semana anterior, non da pasada, senón da anterior, lógicamente, se hai casos que se teñan producido a partir de aí, esos casos son os que empezarán a aflorar justamente a partir do día de hoxe ao longo desta semana. Por tanto, isto é o que nos vai marcar si podemos manternos no escenario que estamos, si podemos seguir progresando incluso, ou si, polo contrario, a administración competente terá que adoptar medidas máis restrictivas. Bueno, ojalá todo vaya ben e se poida seguir mantendo esta tendencia, é dicir, 76 casos positivos en total e unha incidencia acumulada de 62 casos por 100.000 habitantes a 14 días. Este dato é o mellor desde o mes de agosto. Temos que volver ao mes de agosto para atopar datos semellantes ou mellores a este. Por lo tanto, é moi positivo hasta ahora. Debemos estar moi satisfeitos da evolución. Pero, bueno, a fase peligrosa empeza a partir de hoxe. Alguna pregunta? Sí, un balance do fin de semana, non sei se ten datos sobre sancións, incumprimentos... Sí, teño algúns datos, os poderá facilitar con máis precisión o concelleiro, porque eu non fixen o sumatorio, teño os datos que a mí se me pasa son de cada día, entón, pois, do único dato que me acordo así é de festas en pisos que foron 13, entre os 3 días, venres, sábado e domingo. Ben, temos que ser restrictivos con ese tema e temos que ser prudentes. Realmente, ese é un risco importante. Hai tamén denuncias por incumprimento do peche, o incumprimento do horario, e hai denuncias máis, dice que esas máis numerosas son por incumprimento da obrigación de levar mascarilla posta. Con todo, é unha cifra significativamente inferior á do fin de semana anterior. Lembro que o fin de semana anterior, que houbera 98 denuncias, foi o fin de semana de maior número de denuncias, probablemente desde que empezou a pandemia. Sin embargo, eu calculo que os datos deben estar máis ou menos no entorno da mitad. Pero, bueno, siguen sendo moitos. Pola mascarilla, imagino, non tanto non levar a posta como baixala e non poñela bebendo e todo isto, non? Pois por estar falando en grupos sin a mascarilla, por estar fumando sin a distancia de seguridade, por diferentes, no caso de algúns grupos, porque estaban bebendo, intentando, non sei se facer botellón, grupos pequenos, estou falando do máis numeroso, eran 7 personas, creo recordarme, pegaron 7 personas, incumple o tope máximo de non convivintes, se están sin mascarilla, pois efectivamente é un incumplimento normativo que lógicamente ten que ser denunciado. Eu creo que era o grupo máis numeroso, que recordarme que hai outro de 5, pero, bueno, en todo caso, o concelleiro Gonzalo Muñoz lles pode dar os datos exactos. Mais? Pregunta Cris, de Radio Nacional. Algún avance na negociación dos orzamentos? Vais a aprazar a Comisión de Facenda e o Pleno? Non, a Comisión de Facenda non está previsto aplazala. Nos recibimos o
o venres a última hora a última proposta do Partido Popular e o sábado ao mediodía a última proposta de Compostela Aberta. Enviamos a contestación o propio domingo e, por suposto, nos imos intentando incorporar temas e propostas dos demais grupos na medida das nosas posibilidades, pero de momento non hai ninguna previsión nin de aplazar a Xunta de Goberno, a Comisión Informativa, que está convocada para mañán ás 9:30, e en principio non hai tampouco unha previsión, ao menos a este momento, de deixar aplazado a convocatoria ao pleno. En calquer caso, é moi urxente a aprobación dos orzamentos. Quero dicir, é un tema no que estamos no mes de marzo, todos somos conscientes de que a súa aprobación inicial requiere logo 15 días de exposición ao público, se for o caso, resolución de alegacións, publicación, etc. É dicir, que na hipótesis de que se aprobara o día 12 entraría en vigor a principios de abril, por suposto, se se demorara, pois sería máis longe, e hai temporalmente hai moitísimos temas que están pendientes da aprobación dos orzamentos. Podemos continuar co funcionamento ordinario da administración, pero non se poden incorporar elementos novos. Alguna pregunta máis? Eu teño unha sobre o Día da Muller. Sí. Antes tuvo un acto co grupo, bueno, cos bombeiros. Non sei se sabría decirme cantas mulleres bombeiras hai. Sí, sei, non. Ninguna. Vale. De feito, falamos precisamente desa cuestión, que é o único servicio municipal donde non hai ninguna muller incorporada. A muller está incorporada en todos os servicios municipales, en algúns é mayoritaria, en algún incluso abrumadoramente mayoritaria. É dicir, pero na policía é minoritaria e en bombeiros de momento non hai ninguna muller bombeiro. Bueno, quería que me fixese tamén unha valoración. Non sei se pensa que co tema do COVID as mulleres e a loita feminista, bueno, viron como o movimento se retrocedía un pouco na consecución de dereitos e na situación na que se encontraban. Vamos a ver, todo isto do COVID nos está cambiando a vida a todos e está producindo cambios que non esperábamos. Pero eu non creo que no tema do feminismo se produza un retroceso. Creo que este é un momento moi delicado para a muller, tamén é moi delicado para moitos outros sectores sociales. É verdad que a muller, se que iso está sufrindo máis en términos relativos que o varón, porque moitas das actividades máis afectadas por esta pandemia son desenvolvidas mayoritariamente por mulleres. Estou falando de servicios sociales, estou falando de atención domiciliaria, estou falando incluso na sanidade pública. A presencia da muller é ampliamente mayoritaria, por tanto, creo que aí seguramente hai un maior sufrimento. E como é sempre en estas crisis, sempre o sector que está en unha posición máis debilitada é o que máis sufre. Independientemente de que sea muller ou home, o que está en unha posición máis debilitada é o que máis sufre. E nos sectores que están en posicións máis debilitadas, as mulleres son ampliamente mayoritarias. E na segunda parte da pregunta, que fai referencia á evolución dos avances e das conquistas da muller, eu creo que pode haber unha certa ralentización, pero o meu modo de ver é un proceso irreversible e imparable. Por tanto, pode haber puntualmente nun momento determinado, pois efectivamente que en ese momento as cousas non avanzan ao ritmo, pero eu creo que a toma de posición da muller, a asunción de responsabilidades en cargos públicos institucionales, empresariales, por parte da muller, é un proceso irreversible e imparable, que ademais garda relación con outro tema que a mí non me parece menor, que é o feito de que os 2/3 dos estudiantes universitarios e dos titulados superiores
que están salindo das nosas universidades sean mulleres. Isto quere decir que un período de tempo X o que vai acabar pasando é que os 2/3 dos postos directivos da sociedade probablemente acaben sendo mulleres, porque é aí onde se forman o futuro personal directivo do noso país. Por lo tanto, creo que ese proceso é irreversible, imparable, máis aló de que un momento determinado pode avanzar a maior ou menor velocidade. Despois, é lamentable que en este proceso de crisis sanitaria, económica e social, como reflexo de que os sectores máis débiles son os que máis sufren, pois eu non teño as estadísticas de malos tratos, pero desde logo hai un incremento do número de denuncias, hai un incremento de intentos de suicidio, non tanto de suicidios efectivamente realizados, pero de intentos si hai un incremento notable, e mayoritariamente son mulleres as vítimas de intentos, non de materializados. Bueno, algo máis? Bueno, pues moitas gracias.